Boa tarde e benvidas. Vou comenzar a falar do meu traba do traballo no que participei, Ferramentas Moleculares para a Identificación de Híbridos, de dúas especies de peixe plano dunha elevada importancia, tanto económica como ecolóxica, o rodaballo e o coruso. A filosofía desta presentación é fomentar e estimular a curiosidade intrínseca do ser humano. Ao longo da mesma realizaréi certos incisos biolóxicos que, bueno, son inevitables pero, bueno, podemos respirar que sen medo, vale? Bueno, nos, as persoas, mamíferos, peixes, pasaros, somos seres pluricelurales, compostos por millóns e millóns de células e somos eucariontes, é dicir, as células presentan un núcleo onde se atopa entre outros integrantes ui, entre outros, inte, outros integrantes o material xenético, o mesmo material xenético. Aquí teríamos un cromosoma que sería, bueno, o ADN, o material xenético condensado, e sería como ter unha película de 30 sigas Full HD, pero comprimida nun siga, que se o descomprimimos, teríamos unha cadea de dobre, dobre hebra, que é o ADN, unha cadea cun tamaño inconmensurable con catro nucleótidos, como catro letras, adenin, adenina, citosina, guanina e timina. E aí está codificada toda a información da vida. Poñendo unha analoxía con algo máis achegado a nós como é o idioma galego, o idioma galego ten 23 letras e seis dígrafos como che. E todo o que nós queremos expresar o temos aquí. Se estas palabras, que son un pouco un caos, as ordeamos, as espaciamos, poderíamos ter, por exemplo, este belo poema de Uxío Novo Neira. Por que realizar esta investigación para identificar, identificar adecuadamente dúas especies e, a súa vez, híbridos que poderán existir? Por unha beira, temos o tema do fraude alimentario. O fraude alimentario pode ser intencionado no pescado, como sería no caso de que haxa dúas especies cun valor comercial cun prezo bastante diferente, ou non intencionado, no caso, bueno, directamente descoñecemento, confusión, mal etiquetase. Esta fraude alimentaria, que ademais aparece en diferentes publicacións científicas, tamén reflíctese en diferentes medios de comunicación. Por outra vez, temos a xenómica da conservación. Por que é importante detectar híbridos na xenómica na conservación? Bueno, aquí temos un exemplo co gato silvestre europeo, que, que pode hibridar con gatos domésticos que quedan soltos. Calquer, calquer plan de conservación dunha especie do seu papel no ecosistema ten que ter en conta a posibilidade de que existan híbridos e que estes híbridos podan ser fértiles, é dicir, que se produza unha introgresión. Pero, para iso, primeiro hai que detectalos. Esta é a ferramenta que estou presentando. Bueno, objetivos. Descubrí SNPs, que son polimorfismos de nucleotido único, eh, concepto que explicarei despois, podemos quedar que son etiquetas no ADN, vale? Cusas variantes alélicas tean fixadas e como cunha etiqueta non é suficiente, pois un panel de etiquetas para a correcta identificación entre estas dúas especies e a detección de híbridos. Agora, vamos a mergullarnos pase niñamente no senoma do rodaballo. O senoma do rodaballo, para que vos fagades unha idea serían máis de 500 millóns de nucleótidos, de letras, máis de medio millón de páxinas, unha auténtica enciclopedia con centos e centos de tomos. Manexar esta información para realizar unha metodoloxía e logo unha ferramenta aplicable é moi complicado. É inconmensurable. O que nos pretendemos é extraer información dos diferentes tomos que nos permita ter unha librería reducida e así poder seguir traballando. Vou poner outro exemplo. Cantas frases serían precisas para distinguir entre estes dos libros coñecidos na literatura galega, a Esmorga e Memorias dun Neno Labrego? Precisaríamos as 200 páxinas que ten cada libro para dicir este libro é A, este libro é B? Ou nos valería cunhas cantas frases que serían como analoxías de cortas secuencias de ADN? Vamos a verlo eu podería empregar frases de baixo contido diagnóstico. Por exemplo, se eu vos leo, iso é o peor que lle pode suceder a un, pero a moita xente non se lle dá. Eu que lino os dos libros non sabería dicir a que libro corresponde. E poderíamos empregar centos destas frases e non chegaríamos a case nada. Se embargo se vos leso, eu son Balbino, un rapaz de aldea, como a quen dís, un ninguém. Venga, Quén se anima a dicirme de que libro é? Memórias dun neno labrego. Cunha soa frase. E efectivamente, parabéns. Vale. Nos objetivos comentei para de una etiqueta chamada SNIP, que é un polimorfismo. Que é un SNIP? Volvendo ao poema de Usión boneira Un SNIP, fixado de vos nestos tres versos, son iguais. Pero hai unha aquí e unha o aquí. es un SNIP. Nunha cadea de ADN unha modificación nun nucleótido, na posición 70, por exemplo, 70, pois pues aquí hai unha adenina e aquí nesta outra especie ou noutra poboación unha citosina. Iso é un SNP. Vale? Falei antes, temos unha enciclopedia de centos e centos de tomos de información. Eu quero ter unha librería máis pequena, un libriño, e quero ir recortando frases de todos os tomos para o meu libriño, o meu resumo. E como fago? Pois, pues bueno, mediante un protocolo de laboratorio bastante extenso empregando enzimas de restricción. Que son as enzimas de restricción? Voltamos ao poema. se empregamos dúas enzimas de restricción, que para que vos facades unha idea, aquí temos o noso snip, o snip diagnóstico, a nosa etiqueta e dúas enzimas de restricción. Que van facer? Ao longo das máis de 500 millóns de letras e millóns e millóns de palabras, van unha enzima de restricción se vai cortar en chove, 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 a outra en auga, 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 auga. E así vamos a ter millóns e millóns de secuencias, pero ni moito menos as que te diamos principio traballando co xenoma completo. Vale, aquí podemos ver. Eu, por exemplo, traballamos con esta secuencia, traballamos con esta secuencia, que é onde se corta, pero isto do medio non o traballamos. E vamos tendo secuencias cunha longitude de 90 nucleótidos. Que falo dun libriño no resumo, pero traballamos con, cen, con máis de 100 millóns de secuencias, pero bueno, moitas menos das que poderíamos comezar, traballando un comezo e aquí temos os, o que serían os SNPs. En rodaballo, en todos os individuos de rodaballo, topamos sempre a mesma posición unha citosina, e en coruso exactamente na mesma posición unha adenina. Esto é un SNP, esta é a nosa etiqueta que nos permite identificar. Pero claro, unha etiqueta non é suficiente. Precisamos máis. Atopamos bioinformáticamente a partir duns 150 individuos de curso rodaballo de todo o rango de distribución, 83 SNPs diagnóstico que por exemplo, coruso, adenina, rodaballo, citosina. Deseñouse un panel con 10 SNPs para a súa aplicabilidade e testáronse con outros dos case 200 individuos. E bueno, aquí temos o xenotipo coruso, pois timina, guanina, timina en diferentes posicións que temos identificadas e rodaballo, coruso, eh rodaballo, si. Sí. Citosina, adenina, citosina, guanina, vale. Estas son diferentes mostras que, bueno, unhas altas que temos de exemplo. E conclusións. Bueno, a ferramenta diseñada distinguiu un 15% de exactitude entre o curuso e o rodaballo. Non se toparon híbridos no rango de distribución das máis especies. Se ven co tamaño de mostrarse empregado 200 individuos. E con esta metodoloxía podes seleccionar un panel reducido de marcadores diagnósticos, reducindo custos e tempo. De xeito que, por exemplo, se nos tiveramos un filete de curuso e outro de rodaballo, non souberamos de cale cal, e cal, e cal o poderíamos distinguir e ademais esta metodoloxía se pode aplicar potencialmente para calquera especie e nada máis, calquera dúbida bueno, aquí tedes o meu contacto e eu encantado de, de respondervos Muitas gracias